estoy moi vencellado ao Salnés. Estou empadronada en Bamio, que eu creo que pertence a Vila García, pero non pertence en realidade, porque é un mundo bastante aparte, Bamio. Viví moitos anos en Vilalonga, son viguesa, son faranduleira, toco a arpa, son oceánica, son marítima, son do Mar de Vigo, do Mar da Arousa, profe. Miña nai estaba encantada. Meu pai tamén. Hubo un pouco de momento de crisis, porque cando estuvo facendo a terceira de hispánicas digo, quero deixalo todo pola música. Logo houve outro momento de crise, cando remato a carreira e digo, pero eu non vou a ser profe. Diversión, é dicir, eu se me aburro estou dando unha mala clase. Os nenos desta xeración, que estamos falando de nenos e nenas de 14 anos, 15, 16, 13, ven as pelis a velocidade por 4. Escoitan os whatsapps a velocidade por 4, porque son consumistas. Non ven un vídeo entero de YouTube, en 30 segundos dun vídeo automáticamente pasan a outro. Esta é a realidade. Que pasou despois da COVID para que haxa unha tasa tan alta de adolescentes con problemas de saúde mental? Eles queren inmediatez e rapidez. Entón, unha sociedade tan exixente que non se gestionan logo emocionalmente. Eu mañá vou facer un curso de bienestar emocional e saúde mental. Máis profesionais no ensino público e máis profesionais na sanidade. Eu podo dicirche moitas cousas positivas do meu alumnado, cariñosísimo, xa non existe esa distancia entre profesor e alumno tan marcada que existía, ábrense, contan os seus problemas, pero non temos o equipo humano suficiente para poder abordar todo o que ocurre día a día nun centro educativo. É unha sorte. Ser muller é unha sorte. Sí, por suposto. A palabra feminista e a palabra muller se ven xuntas. Nunca utilizaría a palabra feminista, eu falaría de igualdade. Coido que todas as mulleres, nalgún momento, tivemos alguna experiencia que nos hizo mosquearnos, non? Que nos fixo mosquearnos e decir, isto non, por aquí non, por aquí vamos mal. Creo que hai cousas que non se poden perdoar na vida. Falaría máis ben de dores imperdonables. Amor, Vigo, a miña parella, Pablo, Amy Winehouse, alguén importante, yo, a miña arpa, eu. A vida é un agasallo fantástico e hai que disfrutalo no presente.